Amanecían chancelas. O astro rei daba os seus primeiros pasos sobre as montañas cercanas e os nenos e nenas entraban no cole sen imaginar o que ese día ia suceder. Tocoulles vivir a aventura máis grande das súas vidas. Sen que ninguén se dera conta, dúas figuras escuras e frías entraron no patio do recreo. Eran os nubeiros que deixaron saír unha espesa néboa cubrindo todo e ocultando o sol. No cemiterio do lado do cole había unha multitude de xente e dous dos nenos apartáronse do grupo sen saber nin por qué e camiñaron cara ao camposanto sen rumbo algún. Mira, Iker, un enterro. Imos ver quen morreu. Vale, imos. Acercáronse e de súpeto iluminouse o ceo e soou un trono moi forte. Os dous rapaces transformáronse nun seres terroríficos, espeluznantes. As súas túnicas blancas recordaban a Santa Compaña e vagaron polo mundo arrastrando as súas cadeas. Nunca máis se soubo deles. O resto do grupo foi cara ao mar para ver de atopalos. Non podían entender o que estaba sucedendo. Unha das nenas acercouse á beira do mar a xogar coas cunchas. Estaba tan entretida que non se decatou da enorme onda que se acercaba e que acabou arrastrando mar adentro. Socorro! Convertiuse nun home peixe e ao tocar as súas compañeiras transformáronse en xacias que se adentraron no mar con ela e cos seus cantos namoraron a moitos mariñeiros do lugar. De cando en vez saían de novo á terra para tentar atrapar a alguén que estivera disfrutando na beira do mar. A outra onda arrastrou a dous dos rapaces. Un deles chegou á desembocadura do Lérez, convertido no can Urco, e encheu a cidade de Pontevedra de mala sorte cos seus augurios. Au! O outro chegou á Redondela, transformado nun grandioso dragón mariño, a Coca, que cada ano saía a capturar unha rapaza do pobo para convertila no seu manxar. Pero aquí non remata a historia. O resto do grupo fuxiu asustado cara ao monte e ao lonxe divisaron dous seres máxicos, case diviños, dunha beleza extraordinaria. Eran dúas mouras peitando o seu longo cabelo. Ao ver os nenos deixaron caer o seu peite, como adeitaban facer cada vez que alguén se acerca aos seus dominios para tentar atrapalo. Pero un trasno apareceu de súpeto e rouboulle os peites para que os nenos non correran perigo de collelo. Xa os teño, xa son meus. Se os queredes, teredes que correr. O trasno escapou polo bosque cos dous peites de ouro, pero a temible bandoleira Pepa Loba topou con el e rouboulle os peites. Agora son meus, nunca os conseguiredes. Tirounos ao río, pero unha nereida que sentaba nunha rocha á beira da auga recuperounos para si e peiteou o seu cabelo ata que as mouras, en venganza, convertiron en pedra ao trasno, a Pepa Loba e a nereida. O grupo non podía creer o que miraban os seus ollos. Asustados escaparon do monte e correron cara ás súas casas. Xa era o lusco-fusco e o cansanzo do día levounos ás súas camas, onde Pedro Chosco acariñou as súas barriguiñas para que estiveran soños felices. Pedro Chosco, meu amigo, que me ven a visitar. Cando Pedro Chosco ven, horas onde meditar. Mais Lelo Pesadelo fixo das súas e algún deles recordou en soños todo o que viviran ese día. Unha das nenas ata soñou cunha mega chuchona que lle roubaba a súa boneca favorita para chucharlle o sangue. Menos mal que as pupeiriñas estiveron preto deles para poder cumprir os seus desexos de ver a todos os seus compañeiros perdidos ao día seguinte. Vos credes que os volverán a topar? Algúns din que os seres seguen camiñando polos montes, polo mar, polos ríos e camiños de Galicia, pero non se deixan ver.